A Comisión de Peñas Boiro organiza este vindeiro sábado 19 de agosto no Parque da Cachada a terceira edición da Romería das Peñas. Despois de 2 anos sen poder realizala a consecuencia da pandemia, recupérase así unha actividade con gran aceptación. Unha actividade máis dentro do programa lúdico deste verán en Boiro. A verdade que estamos moi contentos dentro do Concello como se está comportando a xente. É a terceira cita que se fai dentro da organización das peñas de Boiro. Esperamos que a xente se comporte como se comportou nestas últimas 2 edicións e, bueno, dende o Concello animar aos veciños e veciñas de Boiro que acudan este sábado a mediodía ao Parque da Cachada para disfrutar desta terceira romería das peñas. O programa previsto para ese día arrancará a 1 do mediodía, cunha sesión vermú, que estará amenizada polo grupo La Movida. Sobre as 3 da tarde comezará o xantar popular, que este ano contará ademais coa colaboración do cociñeiro Miguel Mosteiro, que se encargará de realizar unha gran paella para todos os asistentes. O cociñeiro Miguel Mosteiro vai a elaborar unha paella destas grandes para moitas persoas, para aquelas persoas que irán ali comer ali, xantar ali. Despois tamén habrá unhas cousas máis, food trucks, empanadas, etc. E os precios serán máis ou menos asequibles para que nadie quede excluído deste xantar, non? Xa pola tarde as actividades continuarán coa festa da escuma e xogos tradicionais. Para pechar o día cunha festa Holi, outra das novidades desta edición. E tamén moita animación musical. A 7 da tarde, unha primeira edición de Festa Holi, que están moi de moda ahora, e que a verdade é que a xente nova o pasa moi ben con elas, e, por tanto, pois, a 7 empezan os DJs, as sesións de DJs, e empezarán con Festa Holi. A partir de aí, pois, hai un bo elenco de DJs, penso que con música moi variada, polo perfil de cada un deles, consideramos que se cubre un pouco todas as expectativas que poda haber das persoas ás que nos diriximos, non? A romaría deste ano servirá tamén de despedida para o actual presidente, Quim Ribeiro, que deixará o cargo despois de varios anos á fronte da Comisión de Peñas.